Todos os galegos temos os mesmos dereitos e as mesmas obrigas, vivamos onde vivamos, tanto sea en Galicia como en calquera outra rexión de calquera parte do mundo. Dende a Xunta de Galicia levamos décadas traballando para garantir, como non pode ser de outro xeito, os dereitos fundamentais deses galegos do exterior. E ao mesmo tempo tamén tendes todos, e non pode ser de outro xeito, o dereito a retornar á vosa terra. E eu quero recordar que cando falamos de galegos no exterior falamos tanto daqueles que emigraron no seu momento por diferentes motivos como tamén dos seus descendentes. Para logralo, a Consellería de Emprego, Comercio e Migración integrou na súa estrutura a Secretaría Xeral de Migración. Nela, preto de medio cento de persoas están dedicadas exclusivamente a axudar, a acompañar e asesorar os galegos do exterior. Queremos presentarvos a todas elas, ou a meirán de parte, para que coñezades mellor que é o que facemos desde a Xunta de Galicia e vos acheguedes un pouco máis ao noso traballo. Porque queremos estar cada día máis preto de vos. Benvidos á Secretaría Xeral de Migración.